Ez dela batera erresa urte batetik bestea. ¿Qué tal, señoras e señores, dende Guecho, onde imos a vivir a novena proba puntuable da Liga Eusko-Label, oitava proba puntuable da Liga Euskotren? Por que hai esa diferenza? Porque onte non se puido remar na categoría feminina por mor dese campo de regatas tan accidentado que houbo en Donosti. É unha fin de semana con moito mar, moito vento en Euskadi. Hoxe vaise a Guecho, hoxe agardamos que volva a normalidade. O interese para os equipos galegos chegará a partires das 12:15 do mediodía, cando saian na primeira quenda masculina tanto Ares como Chapela. Imos agora a principiar pola Liga Feminina, por esa oitava proba puntuable aquí en Guecho, un auténtico clásico dentro do calendario de regatas da Liga ACT. Campo de regatas de Guecho, primeira quenda Ibaica Donostiarra Zumaia Orio, segunda quenda categoría feminina Donostiarraun San Xoán, Tolos Aldea e Astillero. Como sempre temos un convidado, desta volta estreamos convidado Sebastián Acerbi. Que tal, Sebas? Moi bo día. Hola, bo día. Bueno, vamos a presentar a Sebastián Acerbi, ainda que para a xente que sexa do mundo do remo pouca presentación precisa. Adestrador de Perillo este ano 2026, tanto o equipo masculino como no feminino. No feminino, por certo, con resultados realmente espectaculares. Líder da Liga Galega de Traiñeiras e despois traxectoria de ACT. 8 anos, se non me salen malas contas, Sebas. 8 anos, creo, sí. San Bertolameu, Tirán, Santurchi, Ciervena, onde estiveches as 3 últimas temporadas. Bueno, realmente hai aí unha traxectoria moi longa. Bótase de menos no post Liga ACT? Bótase de menos, sí, non llevo a mentir. Bótase bastante de menos, sobre todo cando o ves, non? No día a día pois é moi parecido o entrenamiento de aquí e todo, pero sí que, por exemplo, no Campeonato de España, cando os ves pasar por diante, sí que joder, é outra cousa. Bueno, esquecíame de Bermeo, que tamén estiveches Bermeo, 2 anos. Un par de temporadas. Bueno, en Chapela, que estiveches aí 3 temporadas rozando esa liga. Como estás vendo os equipos galegos, Sebas? Ares e Chapela, moitas dificultades para os dous. Moitas dificultades, sí. Bueno, onte na regata de onte sí que se nos atraganta un pouco. Tamén é verdad que igual non entrenamos nese tipo de mar. Chapela, bueno, ten que salir seguramente ali fora de CIES para coller esas olas. Ares igual ten un pouquiño máis fácil, pero bueno, o resultado de onte non foi favorable para nós, e a ver como desarrolla hoxe. Bueno, estiveches primeiros remaches en Liga B, en Liga Feminina, e despois estiveches, entendo, moi pendente de todo o que aconteceu nesa regata en Donosti. Bueno, vouche preguntar primeiro pola túa opinión sobre o que aconteceu en categoría feminina. Lembramos, había sorteo de balizas, o campo, segundo o comité técnico, estaba ok para remar, e foi nunha xuntanza propia entre delegados, adestradores, que os clubes decidiron non sair á auga. Despois falouse de que 2 equipos si podían dar ese paso, finalmente ningún equipo saiu a competir. Entendes todo o que aconteceu, tanto de parte da Liga como de parte dos clubes? Sí que o entendo, e por unha parte me alegro de que se fixera tamén. Creo que os clubs teñen ese dereito tamén, pois, ganado a pulso de poder decidir cando sí, cando non. Moitas veces se xoga a regata de calqueira maneira, digamos, non? Pois porque prima a televisión ou prima o espectáculo. Pero sí que me gustou ver eso, non? Que os clubs se xunten, que decidan, pois nós hoxe non vamos a sacar a categoría femenina ao mar. Ti crees que onte non estaba para remar? Sobre todo categoría femenina, que foi o pico de vento e de ondas, porque despois foi minguando un pouco, digámoslo así. Non sei se estaba para salir ou non, eso hai que estar ali, hai que estar no mar, sobre todo. Seguramente a xente que optou por non remar saliran cazodias, saliran a comprobar, e se decidiu eso será por algo. Bueno,
se ten remado peor, vale a pena? Pois aí xa entra ao criterio de cada un, o que poida pasar. Eu non sei se recordas a Concha do 2017. Sí. Pois ese día, non vou decir pasamos medo, pero estaba peligroso. E incluso estaba máis perigoso na feminina tamén que na masculina. Sí, se deu que estuvera o pico de ola e de vento ca femenina e se remou. Pasou algo, non pasou nada. Pudo pasar, pudo. Na contrarreloj das rapazas, barcos cruzados, casi chocándose. Evidentemente nunha Concha costa máis tomar esa decisión que non nunha regata puntual de liga, sen menospreciar ningunha regata, pero estamos falando da raíña da regata. Eso había que velo onte se fora a regata da Concha, se se houbera remado. Eu creo que sí, pero bueno, está ben, me gustou eso, que os clubs teñan o poder de decidir si queren ou non queren. Bueno, Sebas, preséntanos un pouco como este campo de regatas de Guecho, condicións do día, marea subindo, aspecto importante, marea subindo, a pleamar vai a ser ás 4 menos 20 da tarde, este campo de regatas que cambiou hai aproximadamente 3 temporadas, se non lembro mal, 3-4 anos, que mudou un pouco a súa composición. Guecho non ten equipo en ACT, pero esta é unha regata clásica. Eu creo que nunca en ningún ano deixou de facerse a regata de Guecho, que está a só 2 anos de chegar a súa edición número 50. Vento, hai vento, non é o de onte, pero hai vento. E despois onda, non é a de onte, pero tamén hai onda. Como este campo de regatas de Guecho, Sebas? A verdade é que diste, cambiouse fai un par de anos, non sei decirche ben exactamente canto. Eu remei no 2021 xa a RC, que estuve en Pedreña, xa se remou deste lado. Xa se remaba deste xeito? Sí, remamos deste lado. Remamos a 6 calles en este campo, como está ahora con 2 máis. Pero os anos últimos que remei a CT aquí sí que remamos así. Bueno, eu creo que quita un pouquiño de espectacularidade. Me parecía o de antes un pouquiño que entraba mellor a ola. Pero bueno, é un campo bastante complicado. Sabes que está a agua como revolta, hai moito rebote daqui, da parte do Espigón tamén, na calle 1. A ver, non sei decir con que calle me quedaría hoxe. Vale, imos ver a primeira regata feminina. A ver se nos dá algunha pista. A ver como se moven e a ver se dá algunha pista. Calado, tamén se fala da diferenza de calado que hai nos carreiros. No carreiro 1 falase de 5 ou 6 metros de calado, no carreiro 4 xa vai a 12-15 metros de calado. Co cal iso tamén é unha diferenza importante, sobre todo, pois levanta máis a onda nese carreiro número 1. Bueno, veremos. Veremos a ver que pasa. Sabemos aí a boia 1 que está bastante cerca do Espigón. Sí que se pon algo peor aí o rebote, bastante molesto. E despois ti falabasme antes de comezar a retransmisión da incidencia do río. Do río. Non me acordo en que ano foi que se volvía moi rápido. Estaba a marea subindo tamén, a agua que entra para o río empuxaba moito e se corría moito por terra. Vemos, a ver... Bueno, sempre hai que agardar para termos unha pista. A priori quedaríaste con algún carreiro? Un do medio. Eu aquí me iría 2 a 3. Asegurar sempre os do medio. Pois aí temos categoría feminina con Ibaica no carreiro 1, con Donostiarra no carreiro 2, con Zumaia no carreiro 3 e con Orio no carreiro número 4. Está a haber problemas para aliñar as traiñeiras. Dicía, non é o vento de hoxe, pero é un vento forte, noroeste, constante, en torno aos 20 km a hora, refachos de 25-30 km a hora, aí xa vemos as bandeiras. Hoxe é unha regata tamén dura e se onte o vento foi a menos, hoxe a previsión, dinos Sebas, que vai ir un pouco a máis. Sí, os domingos suele ser así, suele ir subindo un pouquiño ao paso das tandas. Bueno, xa hai agora algo, se vai a máis, pois pode condicionar un pouco o resultado da regata. Esta Liga Euskotren que domina con man de ferro, gañou absolutamente todas as regatas o equipo de Donosti Arraun, e onde o interese está, bueno, nesta primeira quenda en evitar os postos de descenso. Ese posto de descenso e ese posto de playoff agora mesmo está en descenso Donostiarra, ocupa o posto de playoff Zumaia. E tamén chama moito a atención ver nesta primeira quenda, supoño que a ti tamén che chamará moito a atención ver ali por aquel carreiro número 4 a Orio, que bueno, nunha xornada de domingo habitual, olles, podeche salir mal unha regata de sábado, pero é que o sábado non houve unha regata. E Orio está nesta primeira quenda
por posición. É o quinto clasificado da Liga, que eso sí que nos deixa abraiados. Sí, a verdade que sí. Non esperábamos a Orio en esta tanda. Tuvo resultados malos, creo que dous últimos postos no que vai de Liga. Bueno, pode ser que haya cambiado bastante remeiras, un pouco cambio de ciclo, pero sempre de Orio esperamos un pouquiño máis, ¿no? Que estén polo menos nesa tanda de honor. Pero bueno, as que van na tanda de honor está ganado a pulso, sí, por eso van. E que o traballo, Donostia Round e Tolosaldeas eran os dous equipos favoritos. San Xoán é un recén ascendido, pero que está demostrando un nivel, e ademais cun grupo de canteirás espectacular, porque é un equipo que saca non menos de 12, 11, 13 canteiráns, é a media por regata, que iso deixanos absolutamente maravillados. E logo está o caso de Astillero, que está facendo un traballazo. Sí, no caso, bueno, de San Juan, xa na masculina, na femenina, traballa moito ca canteira, eso que distí, 12, 13 canteiráns, eso dá gusto ver equipos así. Bueno, o traballan desde xóvenes, chegan a treinera, é o caso desta treina de San Juan femenina, ascendeu ano pasado, está peleando en quenda de honra. En quenda de honra, sí, que son palabras maiores. Bueno, mentres non se dá a saída, aproveito para preguntarche, non sei se tiñas a noción do ano pasado Liga Galega, pero ti este ano estás adestrando a dous longos, formato Liga Euskotren. Entendes que para a Liga Galega foi positivo dar o cambio, facer ese cambio de 4 a 2? Sempre nos facemos, é un asunto moi dispar no tocante a opinións. Non sei cal é a tua opinión, Sebas, ti que estás en primeira liña de fogo este ano con Perillo. Tocoume vivilo este ano, cando collín o club non se sabía aínda, foi aí xusto o cambio de normativa, e bueno, decidiron facelo así, hai que aceptalo, hai que adaptarse. Cambia moito a preparación, o tipo de entreno. Cambia moito a preparación, sí. Nos fixemos un bloque hasta febrero ou marzo de traballo como se remáramos a 4 largos, traballos con máis tempo, máis largos, e agora xa estamos asustando pois a competición que temos. Mellor ou peor, non, eso é o que distí, para gustos, para cada entrenador será unha cousa, para cada remeira será unha cousa, pero bueno, eu na miña opinión gústame 4. Gústame tamén o formato, por exemplo, que se remou en Esteiro, que é a mesma distancia de 2 largos, pero en 4. Entonces, estamos dando pois o traballo que merece a patrona tamén. Facendo isto solo ten unha virada. Sí. Ela entrena, pois, quere facer viradas, a patrona é o traballo dela tamén, pódese facer ese formato, un campo máis corto a 4 largos. Iso fíxose na primeira xornada na Liga ACT en Madrid, onde era unha regata a 6 longos, e na feminina decidiu non facerse a 3, decidiu facerse a 4, co cal, en vez de ser un percorrido habitual, era pois un 20% máis do que se fai habitualmente. Que obrigaría iso? A facer unha balizaxe diferente, intermedia, unha balizaxe intermedia, máis ou menos a altura dos 900 metros, sería cada longo. Máis ou menos, non che sei decir que de canto son os largos, pero é o que che digo eu, a patrona ten o seu traballo, hai 3 viradas, bueno, a mí me pareceu interesante, unha cousa que fixo a Liga. Pois é algo que nunca escoitáramos, esa opinión que das ti, que se fixo en Madrid, efectivamente, e que podes abrir outra posibilidade de cara a un futuro. Si queremos acortar a distancia na categoría femenina, pero non metele solo unha virada, ou eso, 2 largos. A mí me gustou, eu probei, as chavalas quedaron tamén contentas co formato, e mira, estuvo ben. Bueno, pois pode ser unha posibilidade. Que implicaría isto? Tería que haber, en vez de 2 balizaxes ou 2 boias, tería que haber unha boia intermedia, pero isto non é raro porque na Concha xa acontece. Claro, sería facelo así, algo parecido, un tren que se poda retirar, ou incluso sin retiralo, porque non molesta. Simplemente quitar as bandeiras. Claro, na Concha se deixan postas. Non molesta en ningún momento nesa bandeira da Concha? No, a experiencia que teño eu, os anos que me tocou, nunca pasou nada.
Aí temos a saída. Custou aliñar, a saída. Tiña que ser aí 9 minutos, case que 10 minutos a saída desta regata feminina. Xa estemos na auga. Bueno, xa vemos como Donostiarra está escapando deste carreiro número 1 dun xeito moi descarado. Donostiarra marchando dese carreiro número 1. Ibaica, pois seguramente non marche porque non poida, porque son moitos metros a percorrer, pero a táctica da Donostiarra xa foi inmediata. Sí, vemos aí como se tirou esa cara ao 3. O tema de moverse entre carreiros é non facer moitos metros. Hai que controlar eso tamén, pero bueno. Bueno, xa estamos vendo coa trayectoria que están tendo Ibaica e Donostiarra. Aí estamos vendo o vento, ollo 30 kilómetros a hora, con esa dirección. Aí danos unha dirección máis de norte, se cadra. Sí, pensábamos que era noroeste, pero aí polo que está marcando o gráfico é dirección norte. Bueno, pero primeiro carreiro, primeiro longo, dende logo, todos os equipos. Mira, Eorio tamén está marchando do 4 e vindo cara ao carreiro número 3. Vanse xuntar aí todas entre o 2 e o 3. Vai a ser unha regata de moito traballo para os xuíces de mar. Presentamos equipos rapidísimamente, unhas aliñacións que están moi condicionadas por non teren remado onte, porque se habitualmente os equipos fan 2, 3, 4, ata 5 modificacións, a maioría dos equipos manteñen a estrutura do que tiñan pensado facer o sábado. Ibaica mete dous cambios, Donostiarra ningún cambio. Todas as galegas dentro do equipo titular están Nicole Maroño, Cecilia Fernández, Celia Domínguez, Paula Iglesias e Alba Pérez. Están todas dentro do equipo titular. Zumaya, un cambio con relación ao equipo que tiña pensado na xornada de onte, e Orio exactamente o mesmo equipo. Hai algún cambio de posición, porque cambia sobre todo na banda de babor, e sai como titular unha galega, Andrea Oubiña. Pois estes son os equipos. Entendemos que tiñan o equipo top para a xornada de onte, e bueno, a vantaxe de non poder remar o sábado é que pode repetir o equipo para a xornada de domingo. Si pode haber pequenas diferencias en como fai Orio, por exemplo, en termos de axustar pesos. Sí, pode ser, dependendo onte un día condiciones extremas, digamos, sí que modificas os pesos, igual de cara a hoxe podelos mover un pouquiño, movendo alguna remeira, pero en xeral en ningún equipo, en case ningún equipo hai moitas novidades. Pois aí temos Zumaya por diante, pero prácticamente no mesmo segundo, Orio, Ibaica e Donostiarra. Sí, moi igualadas as 4 aí, casi todas a par. Están a metade de percorrido. Estamos vendo como se xuntaron as 4 traiñeiras polo centro do campo de regatas, como se fose un funil. Estánse metendo aí todos os equipos. Xa estamos vendo a parte exterior deste campo de regatas. Digamos que na zona de saída hai bastante máis abrigos, Sebas, e aquí é onde comezamos a ver realmente o impacto que ten a onda. A partir do medio largo hacia fora pode bolear un poquinho máis a ola, que xa se ve que sí, xa bota. Sendo Lanian, seguiste con Lanian. Escoitamos aquí que Manterola, que é o adestrador de Zumaya. Pero moita igualdade, Sí. Non vemos cousas raras de diferencias ni nada, a ver no largo de volta. Como ves a onda para o longo de volta, Sebas? Ben, penso que está para coller, ademais se a marea está subindo, non? Sí. Pois con marea subindo terá algo máis de forza, vemos a ver agora cando den a volta como se adaptan a esa ola. Non son as de onte, non son olas moi grandes, pero seguramente impulsen bastante. Pois aí temos Orio por diante, Donostiarra a 1 segundo, Zumaya a 2, Ibaica que vai a 3 segundos. Ibaica e Orio que van a ter que moverse un pouquiño máis dentro do campo de regatas para coller a súa baliza na virada, na ceaboga. Aí teremos unha referencia moi clara de como van as 4 traiñeiras. Por certo, como estás vendo o nivel nesta zona baixa de Euskotren, Sebas? Ben, un pouco do que me esperaba, non? O que falamos antes, un pouquiño de Orio, sí que esperábamos eso, que estuvera na tanda de honor, aí na pelea ca segunda, ca terceira, porque, bueno, quitamos a round. Sí, eso xa é outra liga. Poñémola un escalonciño por arriba, pero sí que esperábamos eso, pero bueno, Donostiarra o ano pasado estuvo en playoff,
O Zumaya, non sei se é recién ascendida tamén ou estaba o ano pasado. Zumaya foi recén ascendida, o ano pasado remou xa en Euskotren e quedou en quenda de honra. O ano pasado fixo un top 4 como recén ascendida. E este ano, máis ou menos, conseguiu manter pois un 60-70% do bloque, pero é que cada equipo, cada ano, sube un pouquiño o nivel. Sí, sí. A ver, en estos equipos cada ano se nota moito. Un ano que teña máis de bloque, que se conozan entre elas, que se conozan co entrenador, o entrenador con elas, se nota moito, moito, moito. Pero aí a partires dos 700-800 metros comezaron a marcar diferenzas Donostiarra e Orio. Xa dicíamos que Orio incluso podía perder algún segundiño chegando a Ceaboga. É o que está acontecendo porque Donostiarra e Orio están no mesmo segundo e Baica a 4 segundos e ollo, Zumaya xa se vai ata os 7 segundos de diferenza. Ollo como hoxe Donostiarra consigue gañar a quenda e poña a Zumaya na última posición, que pode meterse aí nun serio problema o equipo de Zumaya. A ver ahora no largo de volta como se adaptan e sobre todo o carreiro quero ver, a ver se empuxa moito agua. Mira, aí a forza do vento notase moito. Mira como llevo todo encima. Vamos a ver, Orio, 6 minutos e 20 segundos para Orio. Donostiarra fixa a Ceaboga en 6 minutos e 21 segundos. Entrou Ibaica con 6 minutos e 26 segundos e Zumaya con 6 minutos e 28 segundos. Hai un segundo entre Orio e Donostiarra e ollo. Hai 5 segundos de Donostiarra con Ibaica e 7 segundos de Donostiarra con Zumaya. Vamos a ver la Ceaboga. Asustadiña. Mira aí como lle bota xusto encima. Incluso paroulle un pouquiño o bote. Bueno, vemos mellor a Ceaboga esta de Ibaica, como non quixo arriscar tanto. E vemos como Donostiarra entrou a un segundo de Orio e despois da Ceaboga xa se vai ata os 3 segundos. Bueno, agora sempre o decimos, comeza o baile. Ahora é un baile, adaptarse, ter paciencia, saber esperala, remar con calma. Aí, cando estás aí, queres collela xa, que veña, que me leve, pero hai que saber estar no agujero e cando veña, pois, darlle o que fai falta. Cambia moito, Sebas, a remada do primeiro ao segundo longo neste campo de regatas de Guecho? Sí, se hai olas, cambia sempre. Tens que tirarte ben atrás, ataques moi ágiles, acelerar, meterlle o peso na proa para que vaya. Aí estamos vendo o plano interior de Zumaya. Zumaya que está agora mesmo nunha situación moi complicada para Zumaya, aínda que Donostiarra seguramente non chegue á altura de Orio. 5 segundos xa comeza a ser unha diferenza moi importante, pero estáse metendo Ibaica no medio, e iso quere dicir que pode perder 2 puntos con Donostiarra, que tal e como está a Liga é moito. Xa estamos vendo como se están movendo cada un dos equipos no campo de regatas. Zumaya cara a 4, detrás de Orio, Donostiarra e Ibaica que manteñen. Consideras lógico que están facendo os equipos, Sebas? Pois non sei, a verdad. Eu igual me tiraría un pouquinho máis a terra, pero se as leva por aí é porque o sinten así. O patrón tamén sinte onde che leva o mar ou a onde che está pedindo ir. E bueno. Digamos que o vento empúrrate cara ao carreiro número 4. Sí, pero a ola igual marca un pouquinho máis hacia aquí. É que no, eso velo no sitio. Eso pola tele é moi difícil de saber. Pero mira, Zumaya está con Ibaica. A ver se lle recorta ese puntiño. Pois para elas, dende logo, sería moi importante. Estamos vendo Orio dominando esta primeira quenda. Non agardábamos menos de Orio, que nesta primeira quenda ten que marcar a diferenza. Zumaya colleu clarísimamente o ronsel de Orio. Está exactamente calcando a mesma trayectoria que fai Orio. E iso, bueno, perdeu segundos a hora de facer ese cambio de trayectoria, pero agora buscará adiantar cando menos a Ibaica. E este é o plano da Donostiarra. O Donostiarra que se está movendo nuns bons tempos, estar a 7-8 segundos de Orio non está mal, e sobre todo gañarlle a partida a Ibaica e Zumaya. Despois contar con que pode subir un pouquiño o vento e se meta algunha da quenda de honor aí entre elas. Sí, sen dúbida pode ser unha posibilidade moi real. Sí, agora tendrían que apretar todo o que teñan para
para ampliar ese colchón de segundos. Non só están pelexando contra as da súa quenda, senón que tamén están loitando contra as da quenda de honra, e seguro que esa é a mentalidade de Orio, facer unha boa regata e quedar... Bueno, gañar ya round é moi difícil, pero bueno, Orio ten potencial para estar á altura de Tolosa, de San Xoán ou de Astillero. Sí, sin duda ninguna. E o que chama a atención de Orio é que foi capaz de ser segunda clasificada en varias regatas e última clasificada en outro, que normalmente ningún equipo ten ese vaivén de posicións, Sí, moi raro. É raro, pero bueno, non sei a que se debe. Hay que ir a por la bandera, dice Santi, ¿eh? Ahí está, le está diciendo que tira por la bandera. Pois iso quere decir que o vento pode ir a máis, pode ir a máis. Bueno, aquí Orio está facendo unha contrarroxo e moitas veces dunha mala experiencia podelle pasar tamén a Bermeo na categoría masculina, que vai totalmente fora de quenda. Non é que vai fora de quenda, que vai totalmente fora de quenda porque non vai na segunda, vai na primeira. Se cadra pode ser talismán. Sí, ten pasado moitas veces que o un mal resultado do sábado pois caes de tanda e, bueno, tens que xogar con eso tamén, pero hai que aproveitalo. Bermeo seguramente hoxe na primeira tanda fan unha contrarreloj, hai que saber remar solo, ir diante e apretar sin ter nadie ao lado. Aí estamos vendo Orio, vamos a ver o tempo que fai Orio, se é referencia para a quenda de honra. Teno moi difícil, pero hoxe Orio aspira a facer un podio aquí nesta bandeira de Guecho, 18 edición xa na categoría feminina. Vamos a ver o tempo que fai Orio, que vai a estar por riba dos 11 minutos e 40 segundos. Hai que dar un pouco clavadas. Orio 11:44. Orio 11 minutos e 44 segundos. E Ibaica que se botou bastante encima a Donosti, Ollo, Donostiarra acaba de salvar por medio segundo, por un suspiro, a segunda posición, porque as dúas fixeron 11 minutos e 56 segundos. E acaba chegando Zumaya con 12 minutos e 5 segundos. Bueno, pois se chega a durar isto, non sei... 10 metros, 15 metros. Pois estaríamos Ibaica superando a Donostiarra, que acabou salvando os mobles. Sí, porque lle mete 2 puntos a Zumaya. Volveron ben por esa calle 1, Sí. Pois todo o que quita no longo de ida, vemos que non é nada mala ese carreiro para o longo de volta. Pois xa temos a primeira quenda feminina, vitoria de Orio con 11 minutos e 44 segundos. Agora, cando saia a quenda de honra, descubriremos se é un tempo de referencia, aínda que o equipo que gañou absolutamente todas as regatas, o de Donostia Round, vai ir nesta quenda de honra. Aí temos a repetición da chegada de Orio, gañadora desta primeira quenda, 11 minutos e 44 segundos. Fixo o equipo de Orio na liña de meta. Veremos agora se é un tempo de referencia para a segunda quenda. Vitoria de Orio, segunda Donostiarra. Salvou os mobles Donostiarra por medio segundo con Ibaica. 11:53.5 Donostiarra, 11:54 Ibaica. E Zumaya ve como Donostiarra lle quita 2 puntos. Pode ser unha pelexa, ou vai a ser unha pelexa moi interesante e moi agónica tamén con Sebas Acerbi. Estamos comentando a regata que xa viviu o ano pasado Donostiarra. Non sei se ter vivido esa experiencia che axuda para outro ano, porque vivir aí no fío sempre é moi difícil, É complicado, méteche moita presión estar aí, ou non saber si vas a caer, si te vas a salvar, pero o ano pasado estuveron así, salvaron o playoff nas últimas regatas e bueno, no playoff se mantuveron. A ver este ano como lles vai. Esta é a presentación das traiñeiras que van a sair en quenda de honra. Velai teñen a presentación de Arraun Laguna. 7 regatas, 7 vitorias, posición de 5 de estribor. A única galega que hai neste equipo que xa está facendo un palmarés moi importante, a canguesa Bea Piñeiro. Este é o equipo de San Xoán, o equipo que foi o que saiu un pouco da liña de unanimidade que houbo entre todos os equipos de Euskotren na xornada de onte. Bueno, foi a única que saiu a auga. Sí, eso decían elas. Bueno, non sei se Donostiarra tamén andaba... Donostiarra dixo que saía e despois non saiu. Non saliron. Bueno, a ver, é o que decía antes, non? Habrán salido comprobar
se podía remar, bueno, si elas opinaban que sí, pois están tamén no mismo dereito como as que votan que non a votar que querían remar, pero bueno, obviamente non se pode remar dous equipos e os demais non, terá que ser unanimidade. Bueno, que pasaría no caso de ter remado dous equipos logo sería puntuable para a Liga, daríanse os premios, daríase a bandeira, realmente claro, aí habería impugnacións. Eu creo que o máis acertado era se non se rema, non hai regata. Que sea igual para todas, non? Non sei, nunca pasou, creo, é a primeira vez que pasa, pero bueno, para todo é unha primeira vez, non? É o que dicía antes, de que me parece ben, que, bueno, ter ese poder de decidir. Este é o equipo de Astillero con 3 galegas, con Alba Meis como marca de babor, Laura Martínez na terceira de babor e Valeria Suárez na posición de 5 de estribor. As remeiras galegas que buscan, se queren estar en Euskotren, buscan equipos aos que ir. Esta semana soubemos que no voso caso, no caso de Perillo, tedes moitas opcións de gañar a Liga. De feito, de momento, gañastedes todas as regatas, Sebas, pero non se fixo esa inscripción ao playoff de ascenso, co cal dentro da Liga Galega só Tirán vai a ter esa posibilidade de ir a ese playoff de ascenso. Pois sí, pois lamentando moito, non vamos a poder estar. Teníamos idea de estar, obviamente. Nunca sabes cando vas ter esa opción de ir, non? Porque podes decir que, bueno, pois este ano tuvemos ese problema, non vamos a ir e vamos a ano que ven, pero é moi difícil saber o que vai pasar a temporada seguinte. E bueno, pero por cambio de ciclos, sí, ou por difícil. Ti podes manter o mismo, eu podo ter o mismo equipo, mismas remeiras, incluso andar máis e salir dos proxectos mellores que os nosos e que che gañen o ano que ven. Pero bueno, este ano, por un fallo, por decirlo de alguna maneira, se acabou o plazo e non chegamos para inscribirnos e bueno. Ademais aí sabemos que as normas de ACT ou de Bandeira da Concha son absolutamente inflexibles, porque lembraremos o caso de Zumaya de fai 2 anos no playoff masculino, xusto no momento no que se dá a saída da quenda de honra. Lembramos o caso de Zumaya no playoff masculino, como apuntou o equipo no feminino, non no masculino, e o masculino acabou sendo tiña plaza deportivamente, e acabou indo a ese playoff o terceiro clasificado, que fora Santurchi, fora o primeiro e o terceiro dentro da Liga RC. Son cousas que pasan, xa me pasou tamén en Santurchi o da Concha, efectivamente, no 2022, creo que foi. Ademais viña o equipo de gañar a Concha, houve un cambio de directiva, houve aí, bueno, según contaban, un tema de correos electrónicos que non se recibira, ou non había, bueno, problemas que poden pasar. Pasan cousas que pasan e bueno. É que se non estás afeito a facer algo así, ou sea, unha directiva que non está afeita a cumplimentar certos requisitos, pois por primeira vez, a primeira vez que o faz, eu entendo que tamén é complicado. É complicado. Eu, pois, cando me comunicou a directiva, entendino por esa parte, non? Era a primeira vez que tiñan esa plaza de playoff para poderse inscribir. E bueno, me dixeron eso, que era o último día, que non faltaba o papeleo, non chegou e non se pudo. Nada, comunicamos as chavalas e bueno, pois... Bueno, hai que buscar alicientes. Eu creo que tedes aí un gran aliciente, que é, por suposto, gañar a Liga e, por suposto, tamén a clasificatoria da Bandeira da Concha. Sí, por suposto. Toquemos madeira, na Liga vamos ben, ojalá podamos seguir así, pero nos queda a clasificatoria da Concha que sí, a ver. Vela con posibilidades, Sebas. Bueno, a Concha xa sabes como é, hai que estar ali, hai que verse no sitio, méteche moita presión ao propio sitio, ao propio campo, a regata que é. Ti crees que Perillo vai ir como líder da Liga Galega presionada para entrar entre os 8 primeiros? Non é presionada por entrar, pero é o sitio. O 70% delas non remaron nunca ali, teste que ver, é a Concha, ainda que moita xente di, a Concha ten moito prestigio, pero non é o que é a Concha. Hai que estar ali, teste que ver, moita xente, moita prensa, moita cámara e méteche presión. Pero bueno, non che sei decir como vamos a estar, pero o objetivo é dar un bo papel, quedar pois contentas co traballo e dar unha boa imagen do club.
Bueno, sorpresa, porque levamos 600 metros de regata, San Xoán e ata agora Tolosa, agora é o primeiro momento no que a Raúl Laguna se pon por diante de Tolosa Aldea, estaban por diante do líder da Liga. Claro que agardamos que a Raúl Laguna sentencie no longo de volta. Diferenza nesta segunda quenda con respecto á primeira, non se están movendo tanto os equipos no campo de regatas. Vemos como intentan evitar un pouquiño eses carreiros 1 e 2, pero non tanto como aconteceu na primeira quenda. Era un pouquiño que pensábamos ao principio, ¿no? Entra bastante agua aí polo 1, polo 2. Igual por eso a Raúl ahora está pagándose esa dureza, pero hai que verlo no largo de volta. Sabimos que Ibaica remontou bastante para dentro. Bueno, a Raúl ten moito potencial e moita calidad como para poder remontar eso. Bueno, pero Tolosa Aldea tamén é un equipo con calidade e que nas voltas ben e igual Tolosa Aldea está coa súa oportunidade de facerse cunha bandeira esta temporada. Bueno, ahora son 5 segundos a San Juan, 7 está marchando, está marchando ben rápido para diante. Está marchando Tolosa Aldea neste momento no que tamén se abriron as diferenzas na primeira quenda e que se están abrindo as diferenzas. O que pasa é que a Raúl Laguna é un equipo sempre moi calmo no seu remar, que sabe manter a cabeza fría e que no longo de volta é capaz de recuperar perfectamente estes 6 segundos, pero vai a ser, eu creo, unha loita moi bonita. Que non se deixen tampouco moitos máis, porque máis de 6-7 segundos é unha boa brecha, E tamén teño interese por saber cal é a referencia con Orio a estas alturas. Si non lo están poñendo, pero hai que ver se subeu algo vento. A ver se cola alguna destas. Bueno, xa nos está dando unha pequena pista este campo de regatas. Ahora un pouco o GPS. Ahora, o igual estaban mal os GPS ou algo. Mais ben porque é imposible que se puxeran á altura. Non abrir e pechar de ollos. Aí están nos marcando como a Raúl Laguna xa sería cabeza de regata. Bueno, isto un pouco xa obedece máis á lóxica, a lóxica clasificatoria. Pode ser que estuvera mal o GPS ou algo, porque saltou de 7 a 0 en nada. Pensábamos que era a incidencia dos carreiros, non está habendo, polo que vemos, tanta incidencia dos carreiros. Sí, aí vemos como a Raúl Laguna está por diante de Tolosa Aldea. Bueno, pero é un suspiro. No longo de volta pode pasar calquera cousa, ainda que a Raúl xa está poñendo as cousas no seu sitio. Un equipo que está demostrando unha gran superioridade e que ademais está facendo un ciclo moi longo, Sebas, porque manter 4 anos prácticamente con 1, 2, 3 retoques como moito no equipo titular, eso dache unha fortaleza impresionante. Sí, sin duda. Non tes que reconstruir o equipo en ningún momento, tes a base enteira, son eso que dis, retoques, marchan dúas, traio dúas, pero o entrenador tamén é sempre o mismo. E moitas veces retoques elixidos. Obviamente, teñen o poder ese, ao final é o equipo campeón, calqueira quere remar en ese equipo, chámanche. Son ofertas irrexeitables, digámoslo así, porque sabes que vas a estar loitando por absolutamente todo. Bueno, o vento seguramente fora menos, porque estalle sacando medio minuto a quenda de honra, a primeira quenda. 5.51 a Raúl Laguna, 5.54 Tolosa Aldea, 5.56 o tempo de San Xoán, e o único que se aproxima ás outras, que non se aproxima moito, é o de Astillero, que está por riba dos 6 minutos, pero facendo moito mellor tempo que Orio. Sí, moita diferencia, moito entre tandas. Aquí seguramente o vento, pois igual 5 ou 6 kilómetros a hora menos, nótanse e moito. Bueno, vamos a ver se Tolosa Aldea lle dá guerra a Raúl Laguna. É o que esperamos todos, non? A regata esa na que lle apreten un pouquiño a Raúl. Mira, que colleu unha ondiña aí Tolosa Aldea. Se puso a 2. Estaba a 5 e conseguiu poñerse a 2. Mais aí cun ritmo moi forte, alto. Digamos que a Raúl Laguna, isto xa o vimos moitas veces, é un equipo capaz de desenvolver moita potencia con ritmos relativamente baixos. E despois, cando necesita dar ese salto no treito final do último longo, pois teñen... Hai que ver despois tamén o material que leva cada unha, eso depende moito. Tipo de remo, o tamaño, a dureza, pero é un equipo moi fuerte, ten moita potencia física, seguramente leven un material un pouquinho máis duro que as demais e
por eso traballan con algunha palada menos. Pois aí temos a Raúl Laguna que viu como Tolosaldea se lle chegaba 2 segundos, agora metendo 6 segundos, pero agora estaba en riba da onda Tolosaldea. Hai unha pelexa moi fermosa. Sigue, Daniel. Arrástrame ahora y salta. Este é o plano dende dentro da traiñeira de a Raúl Laguna, buscando a 8ª victoria da temporada en 8 regatas. Aquí estamos vendo cambio con respecto tamén á primeira quenda, como se está botando a Raúl. Sí, da 1 a 4 non, da 1 a 3. E Astillero tamén ven por detrás alá na 4. Se están quedando sin campo ahora. Estaba lle dicindo... Están quedando sin campo. Sí, isto decía yo Astillero. Sí. Estábase botando moito cara ao carreiro 5, digámoslo así. Iso é o problema tamén de deixarte levar moito polo vento ou pola ola. Quedas sin metros e perdes sola. Pois aí temos por diante a Raúl Laguna xa pasada a metade do segundo longo. Ali ao fondo vemos a San Xoán. Estalle sacando 10 segundos a San Xoán, 8 a Tolosaldea. A Raúl Laguna demostrando que é o equipo máis forte e que este ano non se pode desbotar, ni moito menos, un pleno de vitorias que xa rozou no ano 2024, pero que ata o de agora na historia da Liga non o conseguiu ninguén, Sebas. É que é moi difícil, pode ser moi superior, pero ao final unha regata mala, unha calle moi mala, aguas, sitios abertos. Se fora en pista, unha pista cerrada, pois seguramente ganarían moitas veces ou mellor todas, pero influyen moitas cousas e bueno. Bueno, nin en pista cerrada, pero estamos vendo campeonatos de España de atletismo, se fora por tempos ou por adestramentos, como digo, outras medallas mandaríanas a casa, pero tamén hai que poñerse hai que poñerse a remar ou a correr aquel día en aquel momento. Moitas veces influe a presión, outros factores que van ao deportista. Mira, 11 segundos a Tolosa. A diferenza que está marcando a Raúl Laguna no longo de volta. Moi grande. Bueno, gusta a remada de Raúl Laguna? Home, me ten que gustar, a verdade que sí. Se ve moita calma, reman, saben que se o fan ben van pa diante, que confían moitísimo na remada que teñen, non se ponen nunca nerviosas, non sempre salen diante e saben aguantar a regata. Moi ben, un equipo moi sólido, moi feito. E despois o mérito tamén de Tolosaldea, que é o que lle está facendo un pouco fronte a este conxunto de Raúl Laguna. Sempre decimos Tolosaldea que non é unha vila, é unha comarca, digámoslo así, unha comarca que ademais non está pegado ao mar. Non teñen mar ali. É algo que nos chama sempre a atención. Que non pode organizar, non pode ser organizador, creo que é o único equipo dentro dos que hai en ACT, bueno, en categoría femenina non están obrigados a organizar regata, porque tampouco organiza Ibaica, tampouco organiza Zumaya, pero bueno, realmente fala do mérito que ten este proxecto de Tolosaldea de ser agora mesmo o segundo en discordia, porque foi segunda o ano pasado na Liga, foi segunda o ano pasado na Bandeira da Concha e o ano pasado, no 2025, incluso lle gañou o campeonato de Euskadi a Raúl Laguna. Vamos a ver o tempo que fai a Raúl, pois case, bueno, máis de medio minuto menos. 11 minutos e 2 segundos, 11:02, a victoria que colleita Raúl Laguna. E a diferencia que lle abriron a Tolosa tamén. Vamos a ver o tempo que fai Tolosa, entrando todos os equipos por este carreiro número 4. Tolosa, 11 minutos e 16 segundos. 11:16, tempo de San Xoán, 11:22. 11 minutos e 22 segundos. E agora o tempo de Astillero, que é a única que pode estarnos de Orio, no, pero xa está aí Astillero, que fai 11 minutos e 28 segundos. Moito máis rápida esta tanda que a primeira. Son tempos oficiosos. Pensábamos que o vento ia ir a máis. Seguramente en Orio tamén tivesen esa previsión, pero estos son os caprichos do vento que nunca sabemos realmente, Sebas, como se vai a comportar. Eu agora que me toca tamén a parte de entrenador, vivo aí co Winguru pegado, me teño o premium. E moitas veces falla, estás pensando nunha cousa, non acerta sempre. Sí, bueno, é moi difícil acertar, sobre o papel sempre se pode imaginar unha cousa, bueno, moitas veces hai que fiar ou hai que facer a táctica de regata según o que tes a priori. Sí, ou
eu o que fago moito é mirar, chegar e mirar. Moitas veces, por exemplo, onte sí quedaban na regata nosa do Leiros vento e ola, pero non estaba como marcaba o Ingurú. Entón sales na zodia, miras un pouco a ver que pos, que non pos. Claro, vostedes, O ollo non falla. Sí. Incluso hai adestradores que cambian a alineación ou que teñen pensado unha alineación e despois, segundo as condicións Sí. do campo de regatas, a última hora sempre fan algún retoque. Sí, podes ter, eu que sei, imagínate unha regata que marca medio metro de ola e chegas e hai 1,5 en vez de tal, podes ter un remeiro máis técnico, pois, oi, me vai ir mellor este remeiro aquí no 5 que é máis técnico, vou facer un cambio, ou por pesos, pero bueno, sempre tes aí algún cambio por facer. Pois aí temos a Raúl Lagunac, 8 regatas, 8 vitorias, incontestable o dominio deste conxunto de Raúl Lagunac, que este ano xa gañou o Campeonato de Euskadi, Campeonato de España, gañou absolutamente todas as regatas dentro da Liga, aspira a gañar a Concha e xa estaríamos nun ciclo vitorioso de 4 anos, rozando pois eses ciclos vitoriosos que foron de 5 anos. Tamén foron os, de momento, na categoría feminina, os dous equipos que marcaron unha etapa. Primeiro aquel Galicia Rías Baixas e despois o equipo de San Xoán. Sí, é verdade, é verdade. Tuvemos o de Galicia ao principio de todo a ACT, marcou moita diferencia e despois sí que tuvo o ciclo de San Juan. Aquel ciclo de San Xoán fora 2014-2018, gañando todo, gañando 5 veces seguidas a Liga e 5 veces seguidas a bandeira da Concha. Que, repite, moi difícil. Tamén é certo que aquel equipo do día para a noite desapareceu. Desapareceu, sí, sí. Se di pronto, 4 anos ganando todo é increíble. Que sempre é un risco. Digamos que isto no remo feminino pode pasar con máis asiduidade que no remo masculino. Aí estamos vendo a clasificación. Oitava victoria de Raúl Lagunac, que xa lle saca 14 puntos o segundo clasificado, Tolosaldea. Orio segue manténdose na primeira, que ainda ten 3 puntos perdidos con Astillero, e a gran beneficiada desta xornada, quen é? Pois é Donostiarra. Sí, Perdía 3 puntos con Zumaya, agora queda a un só punto. Agora mesmo prioritario xa chegar á altura de Ibaica con 10 puntos de marxe. O iso complicado, que Xebas que é bastante salto. Vanse xogar aí Zumaya e Donostiarra esa plaza, o descenso e o playoff. Pero sí, para arriba xa sube bastante. Bueno, que quedou demostrado nos últimos anos, nas últimas temporadas, que o equipo que vai ao playoff de Euskotren adoita manterse. Sí, sí. Na Liga masculina hai máis variabilidade, ou moitas veces incluso hai máis ascensos dos equipos que chegan de Liga Galega e de ARC. Pero no playoff de Euskotren, polo menos nos últimos anos, os equipos que tiñan esa competitividade conseguida ao longo de todo o ano conseguiron a permanencia. Sí, porque ti, ainda que estés aí abaixo na parte de atrás do grupo, eso curteche moito, dache moita experiencia. No momento de un playoff estás pois curtido nesas batallas, non? Ao final a que vai da Liga Galega non ten eso detrás, non sabe, non compite contra esos equipos e bueno, sempre che dá un puntiño máis estar en esa pelea xa. Que pasa este ano? Que na Liga ET, a Liga Vasca, hai 2 equipos, hai 2 proxectos que son moi importantes. Un é o de Hondarribia. Todos coñecemos o peso que ten Hondarribia, o adestrador que asinou este ano para a categoría feminina. Estamos falando de Aldai, que era o que estaba antes en Lequeitio, que iso xa son, bueno, fala do interese do clube por outra vez poñelo na elite. E Zarauz, que xa o ano pasado apuntou moitas maneiras. Sí, a ver, o proxecto de Hondarribia é un ex equipo Euskotren, baixo o ano pasado, e seguramente xa queira volver este ano. O que distí, non? Ao final firmas un entrenador con moita experiencia, institución en Hondarribia, porque estuvo en Lequeitio, pero ele é de ali, remou toda a carreira en Hondarribia. De feito, ten unha relación de amizade co adestrador de Hondarribia de masculino, Sí, con Orbañanos, eran, claro, íntimos amigos, sí, vamos. ten que ser. Pasaría máis tempo xuntos que a familia, seguro. Moitos anos ali. E despois o proxecto de Zarauz,
Zarauz, pois tamén, non sei se estuvo en Euskotren, creo que sí. Chegou a estar en Creo Euskotren que sí. Zarauz, teño dúbidas. Non chegou a estar. O ano pasado foi o primeiro que estivo no playoff, gañou a Liga RC Pode ser por diante aí, de San vale. Xoán, pero despois non conseguiron o subiron. ascenso, sí. É curioso, de Zarauz, o ano pasado foi unha auténtica desgracia porque gañou a Liga e non ascendeu e clasificouse para a bandeira da Concha e sancionárona e non se meteu na Concha por un posto. Sí, a verdade que eso é duro. Eso, levantar de esos golpes é moi duro. Ademais por un error, nada, soltar a estacha. Sí, creo que fora a estacha foi un segundo, medio segundo antes. segundo, sí. Bueno, ao final meteche 10 segundos por eso. Pasou este ano tamén no arranque da Euskolabel ao patrón de Bermeo, non? Sí. Tamén soltou ou non chegou a collela, non sei que. Non chegou a collela, sí. A sanción ao final 10 segundos é un mundo. É un mundo. E se estamos falando dunha, no caso de Zarauz, dunha clasificatoria da bandeira da Concha, pois o que marca a diferenza do premio é moi grande. É terrible. De estar, creo que foran quintas ou cuartas, a estar foras, a ser oitavas, novenas nesa clasificatoria. No, eso vais a acordar toda a vida. Eso non se che olvida máis. Pero bueno, pasan cousas que, Sí. que parece que non, pero pasan. Aí temos recibindo premio a mellor patroa a de Tolosa Aldea, pero seguro que non están contentas con ese premio, que agora mesmo é un premio menor, porque o que quere todos os equipos é intentar, polo menos, gañarlle unha bandeira a Raúl Laguna. O ano pasado ganoulle Tolosa unha, non? Gañoulle Tolosa, no, o ano pasado houbo máis variabilidade porque lle gañou dúas Orio e dúas Tolosa. Foi fora en 2024 cando Tolosa conseguira gañarlle unha. 2024 fixera 15 vitorias de 16 regatas a round. O ano pasado foran 12 vitorias de 12 de 16. Bueno, chegalle ben. E este ano son máis regatas porque aumentou o número de regatas a categoría feminina e bueno, dende logo este ano vexo moi difícil que non faga pleno de vitorias a Raúl Laguna. Bueno, hai que verlo. É o que decíamos, non? Os campos, moitas cousas poden pasar. Un remo que che rompe, unha virada por estribor, que este ano estamos vendo viradas por estribor, que non é normal, pero mira, xa levamos dúas este ano. Bueno. Pois aí temos a Raúl Laguna subindo a este bote de autoridades. Decía Guecho, que importante son localidades como Guecho. Fíxate que é unha bandeira dedicada ao Lendakari, a Aguirre, e aí temos nin máis nin menos que a todo un Lendakari, a Pradales, que está nesa zona de autoridades participando nesa entrega da bandeira, o que fala un pouco da implicación que hai en Euskadi, ti que viviches ali moitos anos, da diferenza que hai no mundo do remo. Para ali, non sei en que orde o colocaríamos en deporte. Sebas? A ver, é verdad que o fútbol move moito, teñen ali a... Falamos rango de Euskadi, fútbol número 1. Despois pondría remo con pelota vasca. Sí, altura caldeca, ou por diante caldeca. Non sei, digamos, para mí o remo. Povos de costa remo, povos de interior, a pelota vasca é unha auténtica religión. Sí, que non se conoce aquí porque nos chega o remo e temos o remo, non conocemos a pelota, pero a pelota move moitísimo tamén, moita xente, move moito patrocinador tamén, hai pelotaris moi famosos. Sí. En Euskadi. Ali coñecemos ben e son, digamos que o remo é de sábado pola tarde, domingo pola mañá, pelota vasca de domingo pola tarde, que é unha cita... Raro é ali o pueblo que non ten un frontón, que non os rapaces xogando a pelota en calquera lado, contra calquera pared, o sea... Bueno, sempre nos gusta a mentalidade que hai en Euskadi. O ciclismo é outro deporte que gusta moito. Sí. Eu viví ali os domingos pola mañá, barbaridade. Bueno, pois aí temos a vitoria de Raúl Laguna levando esta bandeira de Guecho
a oitava bandeira ao peto, xa son 14 puntos de distancia con respecto ao segundo clasificado, a Raúl Laguna, cada vez máis preto de repetir título de Liga na Euskotren. Facemos unha mínima pausa e voltamos co que verdadeiramente nos interesa para os intereses dos galegos, que é sabermos o resultado do Clube de Remo de Ares e de Chapela Wofco, que van a sair na primeira quenda da Liga Euskolabel, que comeza de contado.